Boas noites a todas e a todos. Nunca traballei para a Galega cun camión tan escaso. Pero bueno, xa conseguiremos que a Panorama nos apoie. En todo caso, permitide unhas palabras de alguén que formou parte desde o comezo dos medios públicos galegos e incluso algún que hornea polo fondo. Nunca falta un can nunha merenda. Alguén que traballou neles, que sabe da importancia vital, e acabades de oílo en mil voces, que para este país e para esta cultura teñen e representan estes medios. Inmediatamente será lido un comunicado por voces anónimas, por rostros tapados, por compañeiros e compañeiras que temen unha represión ou unha vinganza. Hoxe no Parlamento anunciábase xa unha para dous compañeiros que probablemente estean por aquí, e para quen vos pido este aplauso. No manifesto que oiredes queda claro todo iso do que falamos, pero un prefire, se mo permitides, neste tempo de borrasca, de incerteza, ir un paso máis aló. Sabedes do que vos falo. Se moitos e moitas de vos falasen, se falásemos, porque fostes e fomos testemunhas de 1000 actos, 1000 inauguracións, centos de primeiras pedras, centos de miles de maneiras de usar e ás veces tirar os cartos públicos diante das vosas cámaras, dos nosos micrófonos, das unidades móviles que instalábamos. Foron as vacas gordas, as vacas tolas, as vacas, un dos nosos símbolos como país. Porque aí está o asunto. O discurso que nos chega xa é outro. Estamos no século XXI, non no XX. O que antes eran direitos agora son privilexios. Acabouse o sabín gratis, compañeiro. Xa vas ter que compralo. Olvídate das subvencións do Concello para os da Praza Cervantes. Está con derroa aí abaixo. Estamos no século XXI. O que antes eran direitos agora son privilexios. Sempre pensamos, pánfilos de nós, que un traballo fixo, unha vivenda digna, unha educación, unha sanidade, uns medios públicos de comunicación ben feitos, formaban parte do normal, do que nos gañáramos con tanto esforzo como pobo, uns direitos adquiridos, gañados a pulso. Pois non é así. Non é así. Os mesmos que non teñen empacho ningún en utilizar paraísos fiscais para o seu diñeiro. Os mesmiños que non deixen investigar no Parlamento. Non é o momento, xa sabedes, mellor máis adiante. Como no noso país tamén se cumpría a máxima que di que a mellor maneira de roubar un banco é ter un. Os mesmos que regalaron 25 anos de concesión a unha autoestrada porque sí, porque eran amigos. Os mesmos que non teñen problema en porlle o nome do señor que concebiu tamaño despropósito a avenida que conduce ao Monte Gaiás. Os mesmos que consideran este país unha región, este idioma, unha lingua propia de atrasados e aldeáns. Eses mesmos son os que afirman que así non se pode seguir, que abonda, que os privilexiados como a vos ou como a min sobramos, e os medios, os teatros ou os platóns nos que nos movemos están demais. Teremos que rodar no plató do Gaiás, calculo eu. E dincho tan panchos, tan cheos de razón. Ise é o discurso que ven, o cambio, chámanlle. E vai ser amargo escoitalo, xa vos aviso. E vai ser duro velo refrendado nas urnas, aviso. Pero vai ser así. Moi probablemente vai ser así. A beira vosa, a unha pulsación de mando a distancia, a tiro de zapping, outras cadeas sementaban medo, sementaban terror. Entraban nas casas dos vosos clientes e captábanos. E van ir un por un, unha por unha, a botalos. Que vos vou contar? E se non fai falta, tamén temos coches, Polo cambio, disque. Así que
Non vai quedar outra que darlles a mala, pelexar, non vai quedar outra. Sobran argumentos, non sei se forzas. O voso, o noso, será un pequeno problema nunha morea de problemas máis graves, máis urxentes. Seredes e seremos trasladados a páxinas pequenas, unha pinga nun mar de reclamacións, unha máis. Loitaredes e loitaremos contra 1000 cousas. Contra medios de comunicación presuntamente libres pero altamente subvencionados que vos chamarán privilexiados, eles, con 2 cojones. Acabamos de pasar diante dun xornal gratuito que hoxe celebra el premio del gallego del ano. Enhorabuena. Despois de facer un ere, pero pa a festa había cartos. Loitaredes contra unha caverna mediática con sede de vinganza, non será fácil. Nos diremoslle, pero para el gallego del ano e la privada concertada sempre hai cartos, non? Eles dirán non sei que de liberdade. E nos diremos, se abre el telón, aparece Esperanza Aguirre, se privatiza el telón. E eles dirán maioría absoluta. Bótalle virisca a eso. Pero terá que ser así. Porque os nosos fillos e as nosas fillas xa terán que buscarse o xornal lonxe, probablemente, en Sao Paulo, ou en Beijing, ou en Luanda. Son ciclos. É o que lles toca. Aquí son excedentes. Competir. Saír ao mundo e competir, loitar por facerse un oco, hecho que hai. Podería expoñervos teorías, teño unha, a posibilidade da reposición de Luar desde o primeiro programa. Serían 2 anos e medio de programación gratuita en prime time. Eso invertido en I+D, sacamos programas para exportar, seguro. Retransmitir en directo os xuizos dos empregados da cadea. É outra opción para abaratar. Haberá que explicarlles aos nosos fillos que nos equivocamos unha vez máis. Que pensamos que cando nos falaban dun contrato indefinido era porque duraba, non porque non se entendía o que dicía. Haberá que explicarlles un lote de cousas, pero están no mundo, saben o que lles toca, o que nos toca. Loitar, pelexar, sair á rúa, quedar, enviarnos whatsapps, facer pancartas, abrigarvos ben, amigos e amigas, que o inverno vai ser longo. Haberá que aparcar o pádel, as troitas e o spa, e reunirse, facer asembleas, quedar, berrar, aturar que nos traten como delincuentes. E serán outros os que leven as cámaras, xentes con contrato lixo, mozos e mozas que non tiveron outra que aceptar semellantes condicións de traballo. Hecho que hai, que veña o manifesto, que se vos digan as cousas claras. Se o queredes tomar cunha copa e con humor, este Menda actúa ás 10:30 na Sala Mun, na Zona Nova, en Santiago de Compostela. Grazas e sorte, amigos. Imos proceder á lectura do manifesto, así que é hora de dar a cara. Cantos nenos e mozos deste país medraron co Xabarín Club? A cantas persoas acompaña o luar cada noite de venres? Onde se van ver e escoitar a información e o deporte galegos? Como sabermos das cousas da cultura do noso país sen o Diario Cultural, ou Zig-Zag, ou Alalá? Con que imos rir se falta Land Rover ou Miro Pereira cos seus pratos combinados? Onde van ter voz os nosos gandeiros, labregos e mariñeiros se desaparece a Televisión de Galicia e a Radio Galega?
Coa coartada da austeridade confúndense interesadamente o necesario co imprescindible, o básico co accesorio para enganar a opinión pública. Recórtanse servizos sociais, pero non se eliminan prebendas, privilexios, cargos nin despachos daqueles que realmente enchen nos petos e viven parasitando o que é de todos. Neste contexto, unha información plural e crítica é máis necesaria que nunca para a cidadanía que asiste impotente ao desmantelamento de boa parte dos medios, principalmente os editados na nosa lingua. E desta volta, a Radiotelevisión Pública de Galicia está tamén ameazada. E co pretexto de reformar a súa lei de creación, o PP e o PSDG pretenden aprobar as agachadas a base do que será a privatización e a desaparición definitiva da CRTVG. E aínda sendo prostituídos unha e outra vez polos distintos gobernos, os medios públicos teñen que defenderse porque son, sen dúbida, o eixe vertebrador dunha Galicia espallada, emigrada, rural, urbana, galegofalante ou non. Periga a participación da cidadanía na vida política, cultural e social do noso país, o fomento da lingua propia e a difusión da nosa historia e da nosa cultura. A televisión pública é o motor dun audiovisual galego exportador de éxitos como Celda 211, Os luns ao sol, Mareas vivas e moitas outras, e é tamén a que alimenta tantas pequenas produtoras que conforman un tecido empresarial que dá emprego a máis de 3.000 persoas. Os políticos falan agora de exceso de persoal, pero nada din dos responsables dunha mala xestión que xeneralizou, segundo os xulgados, a contratación fraudulenta de parte dos traballadores. Únicamente se recoñece, cando interesa, que a TVG é a segunda canle máis vista en Galiza, só superada por Radiotelevisión Española, a outra radiotelevisión pública. E canto lle custa a cada galego ter 4 canles de televisión, TVG, G2, TVE Europa, TV América, e 3 radios, Radio Galega Música e Sons Galicia Radio, pois 36,6 euros ao ano, o que a sitúa como a radio e a televisión de menor custe entre todas as públicas. Pero todo isto non foi abondo para que o Parlamento galego cesase na súa intención de aprobar en poucos días unha reforma que deixa aberta a porta á privatización da CRTVG, ao despedimento de boa parte dos seus traballadores e traballadoras e que, ademais, reforza o control político da información. Precisamos unha radio e unha televisión pública de calidade para todos e todas. Non se pode permitir que a reforma da lei de creación pola que levamos anos agardando se aprobe nas condicións que os políticos pretenden. Non se poden botar por terra 26 anos da nosa historia. A CRTVG atínxenos a todos e a todas.